encantabanlle os libros, pero non como nos encantan a ti e a min, non. Non exactamente. A gente encantabanlle comer libros. Todo comezou casi por casualidade, unha tarde en que non estaba prestando moita atención. Ao comezo, non estaba moi seguro, e tentou beliscar nunha palabriña só para probar. Logo, probou unha frase enteira, e despois, coa páxina enteira. Sí, era claro que a Henry gustábanlle. Para os mércores, xa comera un libro enteiro. E cando acabou o mes, podía comer un libro enteiro dunha bocada. A Henry gustáballe comer todo tipo de libros. Libros de contos, dicionarios, atlas, libros de chistes, libros de chistes, libros dorados, mensajes femeninos, mesmo libros de mates. Pero os vermellos eran os seus favoritos. Él andaba a papar neles a un ritmo frenético. Ainda que o mellor era isto, canto máis comía, máis listo se facía. O libro entra. A información vai no cerebro, o cerebro facéndose máis grande. A barriga queda chea. Era incluso máis listo que a mestra da escola. Comeu un libro sobre peixes. E logo aprendeu o que había que darlle de comer a Rosiño. Ao pouco, se podía facer os estes fillados do papá que viñan nos armar. Enrique encantáballe ser listo. Pensaba que, de seguir así, podería mesmo chegar a ser a persoa máis lista do mundo. Así, me sigo comendo libros. Me sigo facéndose máis listo, e máis listo, e máis listo. Pasou de comer libros enteiros a comer tres ou catro dunha bocada. Libros de calquera cousa. Enrique non era nada peligroso e quería saber todo. Pero daquela, as cousas empezaron a ir non tan ben. Así que Enrique quedou sentado todo triste durante moito tempo. Que ia facer agora? Logo dun tempo, e case por accidente, Enrique colleu un libro medio comido que estaba no chan. Pero no canto de meter unha bolsa, Enrique abriu-no e empezou a ler. Era tan divertido. Enrique descubriu que lle encantaba ler e pensou que se lies o suficiente, ainda podería chegar a ser a persoa máis lista do mundo. Só lle levaría algo máis de tempo.
Agora Enrique lea todas as horas, aínda que de cando en vez... ¡Yam! ¡Yam!